Almacenes Esteira en Taboada. Temos todo o que necesitas en material de construcción. Distribuidor da marca Placo, líder mundial en placas de pladur. Exposición de cerámica e mobles de baño. Amplas instalacións nas que atoparás todo o que precisas. Levámosche a casa todo o que precises. Almacenes Xesteira en Taboada. Un veciño da vila de Chantada faleceu onte a tarde no que é o sétimo accidente mortal nun vehículo agrícola no que vai de ano en Galicia. O sinistro tivo lugar pasadas as 6:30 da tarde neste lugar de Vilanova, en San Pedro de Líncora, onde hoxe os veciños aínda están conmocionados polo sucedido. Este veciño de 62 anos de idade, ex-traballador da canteira, perdeu a vida traballando na propiedade e segunda vivenda que ten esta parroquia chantadina, onde tamén se adicaba á viticultura. Residía no casco urbano de Chantada, onde hoxe todos os veciños lamentaron moito o ocorrido. O sinistro ocorreu nunha pista próxima á estrada que comunica San Pedro con Belesar. Posiblemente o condutor tería perdido o control do tractor que circulaba en baixada pola pista cun remolque cargado de terra que rematou por facelo volcar. O veciño quedaría atrapado baixo o propio vehículo sen que nada se pudese facer para salvarlle a vida. O lugar do sinistro desprazouse unha ambulancia do 061, a Garda Civil e os bombeiros de Chantada para axudar a rescatar o corpo do veciño. Tamén se mobilizou un helicóptero que finalmente xa non actuou.